O novo mapa de emerxencias deseñado pola Xunta de Galicia en colaboración cos concellos, as deputacións e todos aqueles organismos con competencias na materia contempla a comarcalización dos parques municipais de bombeiros das 7 grandes cidades galegas, medida que afecta a Ourense. A partir de que se entre en vigor este servicio, o Concello, o Parque de Ourense, cubriría 47.000 novos veciños, é dicir, todos os 14 concellos da comarca de Ourense quedarían servidos por o Parque de Ourense, co cual, sumados os 107.000 veciños da cidade, fai que seamos máis de 150.000 veciños, é dicir, estamos falando da mitad da población de Ourense. Por iso eu dicía que era importante para a provincia, non? En termos de población, desde logo, é moi importante esta medida. O tema do persoal é o que impide que esta medida entre en vigor inmediatamente, pero hai plazos fixados. Nos entendemos que as medidas de organización que se van a tomar aí, tanto con interinos como cas posibilidades que dá o propio parque, pois para a final de ano teñamos solventado esa situación e, por lo tanto, a idea sería que a final de ano, principio do ano que ven, pois estas comarcalizacións entraran en funcionamento.